Agradecer á Xunta de Galicia, ao CEIDA, ao IBADER e a todos os responsables que fan posible, os técnicos tamén da Diputación, que están realizando e poñendo en valor, como digo, este traballo, este patrimonio que podemos presumir de ter patrimonio en todos os eidos, tanto a nivel cultural, histórico, paisajístico, tamén natural, que para nós é un patrimonio fundamental e o que nos permite manter os ecosistemas e poder deixar un legado mellor aos nosos herdeiros. Agradecer todo ese traballo que, independentemente das institucións e ideoloxías de cada quen, como se puxo de manifesto, se trata de poñer en valor o noso patrimonio natural. Eu quero agradecer que teñan pensado en Lugo como punto de inicio desta exposición itinerante que despois se realizará por toda Galicia, unha exposición inédita, pero unha exposición creo que é necesaria para concienciar da importancia que é, sobre todo aos nosos nenos, nenas, adolescentes e universitarios, de que empecen a querer o noso patrimonio, porque non se respeta que lo que non se quere ni se ama, e polo tanto que empecen a querer e amar o noso patrimonio natural. Lugo temos a gran sorte de que pertence o Concello de Lugo a unha reserva da biosfera dende fai tempo, sabemos da súa importancia, que sumados a outros patrimonios onde nos atopamos agora, a propia catedral, o camiño primitivo que transcorre tamén por aquí, a muralla que temos a moi poquiños metros, ten eses patrimonios da humanidade, pero este non é menos importante, menos coñecido, quizáis, e polo tanto hai que dalo a coñecer, hai que poñelo en valor, ese un pouco o traballo de todos, e polo tanto agradecer a conselleira hoxe que esteña aquí na nosa cidade unha vez máis e que en este caso sexa para a posta en valor deste patrimonio. Asistir, a verdade é que hoxe é un gran día e é un gran día porque somos quen de comenzar unha exposición itinerante nun lugar emblemático e nesta praza, o carón da catedral, e polo tanto agradecerlle á alcaldesa que tivera a ben que a través de esa solicitude puxera a dispor de todos os galegos este espacio que ven a ser a representación de un traballo, un legado e un futuro que temos en Galicia e que está dando como resultado que Galicia goce de moi boa saúde dende o punto de vista medioambiental. Poñemos en valor as reservas da biosfera, un total de 7 reservas, e non é casualidade que comencemos por Lugo. Lugo ten 4 reservas da biosfera, aporta máis de 800.000 hectáreas e recentemente ven de ser declarada a 7ª reserva da biosfera, que é a da Ribeira Sacra. Aquí comenzamos, pero percorreremos as cidades galegas e despois todos aqueles concellos que así o soliciten, porque queremos, por un lado, dar a coñecer os nosos espacios, poñer en valor un traballo que fai o cidadán nos propios lugares, que dinamiza a economía, pero que tamén coida esa flora e esa fauna rica e singular que temos en Galicia, e que fixo posible que sexamos a segunda comunidade que máis hectáreas aportemos a nivel nacional en canto a reservas da biosfera. Agradecerlle o traballo que se fai dende o CEIDA, o Centro de Extensión de Universidade de Divulgación Medioambiental, e ao seu director. Tamén agradecerlle ao secretario e o noso representante a nivel español no Comité MAP, e, como non, a todos aqueles xestores, coordinadores e persoal que fan posible que poidamos presumir de un gran patrimonio natural, patrimonio cultural, paisaxe e, sobre todo, excelencia para seguir divulgando un turismo de natureza que faga posible o disfrutar, pero ao mesmo tempo conservar e mimar os nosos lugares. Polo tanto, dende aquí e no día de hoxe arranca esta exposición cando se cumpren 50 anos, foi no ano 1971 cando arrancan as reservas da biosfera, que ven a ser esa relación entre as persoas, o territorio e, polo tanto, o medio ambiente,
e arrancando dende aquí o que pretendemos é seguir tendo figuras de protección no noso territorio e Galicia, o seu 42% do territorio xa está amparado baixo algunha figura de protección e iso é ter calidade de vida, que é o que perseguimos dende a Xunta de Galicia, pero tamén o que se persigue dende os concellos e dende as distintas institucións. Agradecer unha vez máis pois as 7 reservas da biosfera, ese traballo de divulgación, de innovación, de investigación e tamén de promoción, e estaremos ao seu carón tamén apoiando a través de fondos europeos e fondos propios que sairán pois as líneas de axuda a partir do mes de xaneiro con un total de 6,4 millóns de euros para que cada territorio poida seguir implantando dende boas prácticas ata seguir preservando os espacios.